Con este bo tempo, un bo plan é saír tomar o aperitivo. E nos últimos tempos están volvendo a ser protagonistas as gildas, Nuria. Si, moi poucos atreverían a pronosticar hai uns anos o actual éxito deste aperitivo con máis de 80 anos de historia. Un pequeno bocado composto de oliva, bocarte e piparra que vive unha segunda xuventude grazas a locais como este do Ensanche de Compostela. De esencia humilde, o certo é que podemos atopar tapas máis tradicionais como esta que ven aquí, a outras máis sofisticadas ou premium. Aquí neste restaurante de Compostela teñen a súa propia gilda. Aquí chamanlle nada menos que matrimonio, e é que o vintage está de moda tamén a hora do aperitivo. Segundo a lenda, a gilda naceu en Donostia nos anos 40. A un cliente do Barballés deulle por inserir nun pau os 3 petiscos que lle puxeron co viño: unha piparra, unha oliva e un bocarte. E como eran os tempos do boom da película de Rita Hayworth, bautizaron o petisco como Gilda, porque dicían que era verde, salgado e picante como a ela. Foi un clásico dos bares en toda España e agora volve con forza. Es un pincho así fresquito que siempre entra bien con un aperitivo, una cañita, un vermú, y aquí por ahora las tenemos con cecina sobre un bloque de queso manchego o de matrimonio, las de toda la vida, con anchoa y boquerón, y con la piparra, que siempre le da un toque picantón. Este fin de semana esgotouse todo o que tiñamos na tenda. Sí que é algo que sempre no verán sube o consumo deste tipo de produtos, non? Porque é moi cómodo para un picoteo cos amigos, coa familia, super cómodo. Non hai que confundir a gilda, máis propia do norte de España, coa banderilla. As banderillas non inclúen os boqueróns nen as anchoas. Normalmente levan o pepinillo pois máis grande ou máis enteiro. E a gilda o que ten é iso, que alterna o boquerón ou a anchoa e dá outro sabor completamente diferente. É máis típico do norte, entón, é máis intenso de sabor. Nestes tempos de esferificacións e cociña molecular, este clásico volve estar de moda nas nosas barras e mesas.